O polígono industrial de Tremoedo, en Vilanova de Arousa, dispón xa de redes de acceso a internet con alta velocidade grazas a unha das actuacións do Plan de Banda Larga 2020 que está a impulsar a Xunta de Galicia a través da Axencia para a Modernización Tecnolóxica da Comunidade en colaboración co Operador R. E, bueno, pois desde o Concello encantados que os nosos empresarios teñan un acceso a internet de velocidade cunha empresa punteira que prácticamente naceu en Galicia e nada, pois seguir traballando para que as nosas empresas teñan mellores servicios e ao final que redunden na creación de emprego, que é o que buscamos todo, non? Na comarca de Osalnés xa está a funcionar este servizo en 9 polígonos de 6 concellos, nos polígonos de Bamio e o Pousadoiro en Vila García de Arousa, no de Baión en Vilanova, nos de Covas e Vilanoviña en Meis, no de Cambados, no de Ribadumia e no de Porto Meloxo no Grove. Para este ano está prevista a súa instalación tamén no polígono de Pedreira en Meaño. E dicir que nesta comarca, pois é unha das comarcas onde máis actuou, non? É dicir, aquí estamos a falar de 6 concellos, como foi 6 concellos e 9 polígonos que xa se instalaron, ademais do que se vai instalar en Meaño, se instalou no do Bamio, no do Pousadoiro, en Vila García, en Vilanova xa se instalou en Baión e aquí en Tremoedo tamén, no polígono de Sete Pías en Cambados, no de Ribadumia tamén, e no do Grove en Porto Meloxo e creo que non me queda ningún máis atrás. E de Meis tamén hai dous, que foi un Vilanovín e outro en Covas, efectivamente están instalados e agora, como digo, se vai instalar en Meaño. Por lo tanto, esta é unha inversión que supera os 5 millóns de euros, 5,2 millóns de euros, dos cuales alrededor de 4 aporta a Xunta de Galicia e o resto a empresa. Nesta liña están os servizos e solucións na nube, como a videoconferencia ou a posibilidade de usar os seus equipamentos e o software como servizo pagando só polo uso que deles fan sen necesidade de investir.